Bueno, moi bons días. Efectivamente, como acaba de decir o delegado, hoxe imos vivir un día histórico que non se vai repetir en moitísimo tempo e que non se repetía hai máis dun século. Temos a enorme sorte de estar unha gran parte de Galicia en zona de eclipse total, por lo tanto, vaise poder ver perfectamente e isto require planificación. É o que levamos facendo hai moito tempo e agradezo, ademais, a colaboración e a coordinación que tivemos dende o principio e en todo momento co Goberno de España e que ten que ter hoxe o seu resultado e que sexa un día de celebración e de festa que o é e que as evidentes complicacións que supón sempre desplazamento de moita xente, a expectativa, ademais, según estaba previsto xa, foi medrando conforme se acerca o momento do eclipse e hoxe haberá moita xente nas zonas onde a observación sexa millor. En toda Galicia vaise poder ver, pero é certo que hai algunhas zonas onde se vai poder ver especialmente e vai ter máis duración e ali é previsible que se desplace máis xente. Por lo tanto, o que pedimos é o que acaba de decir Pedro Blanco, o delegado do Goberno, que se planifique o desplazamento con tempo, que non se agarde a última hora para achegarse ás zonas onde se ten previsto ver o eclipse, que se siga en todo momento a información que está nas canles oficiais, nos portais do Goberno de España e da Xunta de Galicia, onde está toda a información necesaria para poder disfrutar deste evento e que se atendan as instruccións que vimos repetindo todos estes días, xa non só respecto ao desplazamento, senón estar ali, moi importante, a utilización imprescindible, que non haxa que arrepentirse despois de non ter seguido as instruccións respecto a observar o eclipse sempre con protección, sempre con gafas homologadas e nunca sen ningún tipo de protección ou con protección inaxeitada. E despois, nas aglomeracións que se poidan producir, seguir as instruccións para poder disfrutalo. Xa digo que vai ser un día de pasalo ben, de recordalo por moitísimo tempo, todas as persoas, as familias que se van desplazar, é unha maneira tamén de promocionar o noso territorio, somos un dos lugares máis privilexiados de España para poder verlo. Por lo tanto, traballamos coordinadamente entre a Xunta e o Goberno Central para que todo este preparado e para que todo o mundo poida disfrutar e, por lo tanto, insisto, queda recomendar e insistir moito en que se sigan as instruccións que xa son coñecidas, que se hai algunha dúbida que se acuda ás canles de información oficiais, repito, e que teñamos un feliz eclipse, que o disfrutemos e que o recordemos o resto das nosas vidas.